Nochebuena, Dios mío, que aburridos, por favor. Que me queda por ver, que jalloso de as campanadas, non entendo. Dios, como veñen esta semana as revistas do corazón, Mira, vai. Ana Rosa e os seus sobaquingles. Que son sobaquingles? Ostras! Os sobacos arrugados como as ingles. Dios, inventan cada cousa. Charlie! Charlie! Que tes? Xa estás na cama? Pero ti podes saber que fas ca bata de mamá? A túa mãe xa non lle fai falta a bata. Baixou botar a basura como non os jabalís. Non lle vai facer falta a bata. Pero ti... Tes unha presa por deitarte, non hai tanta presa por deitarte. Non tes ti ningunha que te tes que levantar ás 6 da mañán para ir traballar. No. No, que? Hasta voulle meter romántico. Que dicías? Que te deites, que te tes que levantar ás 6 para ir traballar. Que non vou traballar. Non vas traballar? No. Eu non volvo traballar hasta, polo menos, hasta o sorteo da lotería de Nadal. Ti és tonto. Por si me toca. Pero ti és... Vamos, a xente normal espera a ver se lle tocou para deixar de traballar. Claro, pero non me vou arriesgar a estar 15 días facendo gilipollas se me vai tocar antes. Claro. Ya. A mí tócame. A mí tócame a lotería, estuve 15 días facendo gilipollas sin traballar. Eu arriesgo, entendes? Entonces eu coño a vida polos cornos. Tens moito que collerlo. Vou meter... Pera! Bueno, carallo. Vou meter o pantalón por dentro dos calcetís por si hai ratos. Que non me suban para arriba. Paja a luz, paja a luz. Nada, non? Non. Non podes cenar fabada, Amparo. Que macribillas. Non fun, coño. Pero que foi eso, loco? Ostras! Charlie, entraron xente na casa, Dios mío. Non te precipites, a muller non é xente, tú tranquilo. Vou chamar á policía. Señora, somos a policía. Hostia, pues qué rápidos. Sí, señor. Sí, señor. Pues mírenos a gente aí que nos acaba de entrar xente na casa, non hai ni un minuto. Non entenden. Somos policías municipais. Ou son policías ou son municipales, unha das dúas. No. Marimar, tranquila. As dúas cousas non. Aquí chistes los justos, Teñen que vir con nós inmediatamente. A donde, muller? Ás 4 da mañán, a donde imos ir con vos? Hostia. Que? Ardeume o quiosco. Ardeume o quiosco. La madre que me parió. Ardeume o quiosco, Amparo. Ardeume o quiosco. Non apaguen. Que arda. Deixe o que arda. Non quero ver a medio arder. Non chamen aos bomberos. Que arda o quiosco. Que se joda. Tomou polo co quiosco, Amparo. Ardeume o quiosco, joder. Charlie, Que? ti non tes quiosco.
Non apaguen, entonces non apaguen, deixen. Pero quen son? Imos ver. No somos policías municipais, pero somos de Vigo. Vamos a ver. Pero se sodes de Vigo, nós estamos en Ribadeo. Que fan os municipales de Vigo en Ribadeo? Non estedes escoitando. Que tedes que vir con nós. A donde? A Vigo a ver as luces. Pero como que a Vigo a ver as luces, home? Vete que merda de regalos me fas. Que é iso? No, que non é regalo meu, joder. Pero que é isto? Amparo, non é regalo meu, que eu teño aquí a colonia de todos os anos. Teño aquí a colonia. Non é regalo meu, non. Creo que non o entenden. Voullo repetir, son as dúas únicas persoas de todo Galicia que aínda non foron a Vigo a ver as luces de Nadal. Non ven o telexornal ou que pasa? O telexornal non o ven ou que pasa? Parei no de ver, eu quedeime na temporada que andaban os jabalís ao redor da Coruña. Quedeime nesa temporada do telexornal. Xa tomaron María Pita, seguramente, non? Normal, día seguir. Non me toque a tela. Cheira un pouco a quemao. Pois é un rollo romántico, bueno. Charlie Penelas e Lourdes García. Son os dous últimos galegos que quedan por ver as luces de Nadal de Vigo. Non imos marchar de aquí sen vostedes. Quedou claro? La madre que os parió. Tranquila, Rococó. Me parece Rococó. Robocó, burro. Robocó. Rococó. Robocó. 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 Xa entendí. Que mierda é isto? Ahora xa entendí. Isto é unha estafa destas das que hai por internet. Pero que estafa de internet, É unha Amparo? estafa. O sea, non temos internet e xa hai estafas de internet. Pero Ainda non hai internet na aldea, xa hai estafas. Déixame a min que eu Por teño un alta. primo en Vigo e sei ben como é... É porque sabemos que son de Vigo. Coita, que sei ben como falan alá. E como sabemos nós que sodes de Vigo? Vamos a far la hincha esta, viste? Son de Vigo, colla, completo. Sí, son de colla. Estamos perdidos, Charlie. Vale, e a nós que carallo se nos perdeu a nós en Vigo? Eu a Vigo non... Cai, que non vou a Vigo eu, Eu non me acordo, xa. Eu a última vez que estuve eu en Vigo, ainda xogaba o Celta ao fútbol. Bueno. Sí, sí. Que guai. Bájale dos, pavo. Que le bajes dos, Que pasou? Bájale dos. Que de Vigo, é máis, de Vigo... Teñen que ir a ver as luces de Vigo e cumprir como a galegos E se que non? son. Pois teremos que matalos. Carallo, como cambiou o anuncio de Gadis, Vale, Me cago vamos, na mar. vamos. Ben, A ver, ben fuerte, vamos a ver. Estamos en Ribadeo. Isto é Ribadeo. Sí. Vigo queda a tomar polo cu. Bueno, lonxe, lonxe. Queda longe. E aparte as carreteras están fatal. Eso que a Mariña Lucense está moi ben comunicada, Sí, aquí non lle chamamos ave, chamámoslle jaliña ou jalo. Ave non. Non comprenderá usted que non vamos ir desde Ribadeo 800 kilómetros hasta Vigo para ver a luz. Iso son excusas baratas. Por qué? Onte chegou un tipo camiñando desde Pequín, viu a árbore xigante e morreu. Dios mío, da emoción. De emoción. Morreu aplastado, pero víaselle emocionado. Pero é que eso que esteñen ustedes en Vigo, eso non é un árbol, Non. Eso é un cacho de ferro acabado en punta con luces. Árbol é este, mire pai. Este fun eu un día pola mañá ca machada, arranqueino nun bosque de Canadá. Este. De Canadá! Este. Sí, Este de plástico. xa era saindo de Canadá. Pero era un árbol.
Vamos a ver. Estou dicindo que teñen que marchar da nosa casa. Non vamos ir a ver as luces a Vigo. Eu mañá teñome que levantar para ir traballar, como non me ardeu o quiosco, pois terei que ir traballar. E aparte a miña señora, mas eu, ahora mismo íbamos... Íbamos que? Que íbamos que? A ver, pero que pasa con vostede? Que pasa con vostede? Vostede nunca foi ás luces. Tomar algo. Tomar algo. Tomar algo. Pero, non. Foi a despedida de Machichaco. Os as luces. Non, Señora. estaba todo cerrado. Había que tomar algo. Señora, é a vostede que? Non lle gustan as luces ou que? Non lle gustan? Non lle gustan? A mí a veces sí, a veces no, a veces sí. Eu que sei, eu son intermitente, son así, eu tampouco sei... Acompáñenos que teñen que... Veña, temos o coche mal aparcado. Ai, non esperaba menos. É raro. É raro, O día que vexa eu o coche dos municipales ben aparcado, aplaudo cas orellas, tamén yo digo. Mire, vostedes fagan o que queiran, se queren, hai un pouco de salpicón na nevera que sobrou de mediodía. Eu e a miña señora ahora mismo seguramente nos puñamos uns encima de outros. Claro, R que R, estás hoxe. Moi ben. Bueno, que vamos dormir. Moi ben. Porque... Perfecto, perfecto. Non nos queda máis remedio que chamar ao noso jefe. E advírtolles unha cousa. O noso xefe non é como Leonardo DiCaprio. A radio, me cago en la madre, a radio. A radio. Como lles dicía, Dille. o noso xefe non é como Leonardo DiCaprio, Que quere decir que non é que como non anda con chiquitas. Alcalde! Música e luz! Hostia, Abel Caballero. Viva Vigo! A ver, asientes. ¿Qué pasa aquí? Señor alcalde, Falta que vaya a mexar este Miguel Ángel Rivilla no baño. É o que me falta na máquina. alcalde, estes dous son os únicos galegos que non foron ver as luces a Vigo. Pero como é posible? Non, home, non pode ser. Xa veu todo Portugal a ver as luces. Non pode ser que falten dous galegos sen ver as luces do Nadal en Vigo! Música e luz! Se non queren follar ahora, xa nada, xa... Que dixo? Que fora todo Portugal ver as luces. Todo Portugal. Por viu ata un de madeira. Sería Pinocho. Pero a min que viñera todo Portugal a ver as luces, me parece estupendo. Pero eu non vou ir. Tamén van todos os gallegos ao Porto. E yo non vou a ir ao Porto. Non me interesa. Cando o limpen e acaben as obras, que me avisen a mí. Non vou a ir ao Porto.
Que pasa, que non lles guste viaxar? Sí, viaxar, sí. gustanos moito Sí, que viaxar, non gusta. sí. Ainda estuvemos o fin de semana pasado. Onde estuvemos? Fomos ao Chino Antonio, Ao Chino Lugo. Antonio, Lugo. E Botamos fomos la lía varias fin de veces. semana, Sí. Ca pulserita, Sí, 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 Todo sí, pagado. Pois eu prometín que todos os galegos iban ver as luces do Nadal en Vigo! Música e luz! Viva Vigo! Dixo eu que porque queden dúas personas sin ir ver as luces tampouco se vai notar. Imposible, iso sería mentir. No, Non vai mentir. no. Non vai mentir un político aquí en España. En Noruega, ao mellor sí, pero en España. Veña, por favor, o coche, veña, por favor. Me toquen, por favor. Que non va. Xa che dixo que non. Non vou ver as luces. He dicho que no. Vouche facer unha oferta que non vas poder rexeitar. Se non ves agora mesmo a ver as luces do Nadal de Vigo! Música! No, agora non! Agora non! No! Agora non! Fora música! Se non ves agora mesmo a ver as luces do Nadal de Vigo, yo reviento. Non me volva a facer o da música, Se me promete que non me volva a facer o da música, vamos a Vigo como se hai que ir a Valença do Miño. Moi ben. Bueno, pois imos a Vigo lá, ver as luces, A non? mí convenceu. No, vamos. Colla bata e vámonos. Non hai Venga. outra cousa que facer tampouco, Veña. e imos hasta Eu lá. xogo hoxe. Venga. Non pasa nada Vamos. e... Circulando, vamos, pásenme, veña, pásenme. Un momento. Hai alguén máis na casa? No. Sí. Sí. Sí, Sí. é miña nai. Sí. Pois que veña tamén para Vigo! Quito os zapatos, polo menos, para ser un... A ver, é que pa Vigo miña sogra, é que é miña sogra que A súa sogra. É miña sogra, Aquí sí. ninguén pode quedarse sen ver as luces Xa, pero de que- Vigo! É que miña sogra ten 107 anos. Dame igual, ten que vir a ver as luces. Xa, pero é que leva 30 anos na cama, encamada. Mellor, así que estira as pernas.
A ver, é que miña nai xa non se maneja. Sí, non está Pois pa- vai en helicóptero, que poña un chándal e que veña pa Vigo! É que aparte, eu creo que a miña sogra, creo eu, que a miña sogra non lle vai dar ilusión ninguna, quero dicir, miña sogra non lle vai dar valor ás luces, Por? porque é cega. Cego é quen non quere ver. Veña todos a Noria, imos pa Vigo!